Bo día. Benvidos todos e todas a esta representación teatral cofinanciada polo proxecto Xerés Xurés Dinámico a través do programa Interreg 5, España-Portugal, que ten como obxectivo xeral a dinamización da reserva da biosfera transfronteiriza Xerés Xurés e, como obxectivo específico, dar a coñecer o legado e a historia do Couto Mixto. Paco! Paco! Aguarda, homem! Para onde vais com tanta pressa? Vem para cá! Vem para cá, homem! Não interessa uma volta para esta gente toda! Ah, tenho aqui que venho dar... Arregávamos o país! Então, Nuninho, que tal? Que tal? Como vamos? Pois mira, andava... Iba a ver aí umas leirinhas. A ver se este ano pode ter um pouquinho de tabaco. O ano passado não sementei nada. Ai, não. Anduven de feira escogando. E a muller xa bastante ten con cuidar os nenos. Si, eu que di a muller, si, si. Pois vai contino que nada sei eu si os portugueses non andan atrás das colleitas este ano, eh? Verdade, señor Bonfín? Si que este caldo demonio non respeita nada, eh? É moito lle proen as nosas colleitas e iso que nada son toxos. Mas ele proi muito que toca o seu caralho que deixa de rascar-nos o nosso, que mesmo anda em conversas com o governador, para que se alinhe os seus exatinhos. Mas sim. Quem é? Que foi? Que aconteceu para que digas isso? Pero não te contou. Não te contou a tua dona, é? O que passou ano passado, é? Que nos quis. Desfixo a colheita, é quis nos levar preços, mas levou um bom caralho, é? Aqui o senhor do vinho andou fino, é deu-lhe um bom excremento. É. Menteira. E cada cal cultivaba os pés e as canas que as súas circunstancias lle permitían. Era libre ese menteira. E soíase facer nos mellores terreos, en cantidades suficientes para o consumo de todo o ano. A súa calidade era forte, pois tiña altas doses de nicotina. Non sei se era por non o saber facer ou porque era así, mas o fumalo tiña un sabor verdoso e repugnante. De feito, só podían fumalo aqueles que a él estaban afeitos. Era bom. Pero, conta. Ti já sabes que são quatro pés de um banco os que governam esta comarca portuguesa. É lá que vê o Lord Português, o de Montalegre. Pois acha? O senhor muito fechado que muito lhe prende os privilégios, sobretudo o do tabaco. É mesmo o que te dizia. Falou com o governador civil de Ourense. É lá que vieram com os seus satélites. Uma companhia de soldados e outra de carabineiros. Vieram a Santiago e a Ruviás, por estar mais perto da fronteira, para acabar com o tabaco. Português autor daquela falcatruada bem sabia que eles, por si sós, non podían continuar cometendo atropelo sen o apoio das autoridades de España. Querendo evitar reclamación pola intrusión dos axentes portugueses nos povos mixtos e tamén pola posición do xuiz, o Lord Português foi para Ourense en xullo de 1864. Entrevistouse co gobernador civil para informálo da abundancia de tabaco sementado, ocultando maliciosamente os seus privilexios e o dereito que eles tiñan para realizar este sementado. Xa. Marraza. Sei que andan atrás destes povos para a nación de Portugal. Si, teño escoitado que andan a facer un acordo entre España e Portugal para repartir esa fronteira. Pero sabes o que che digo? Que con nós non conten. Que nós xa somos independentes. Ah, sim, já te digo, a República Mista é que não se atrevam a tocá-la, caralho. Bom dia a todos. Ó, Domingos. Já vai lá. Já acabou, aí. Desculpe. Bom dia, senhor Del... Paquinho! Espera lá, vou por onde... Bom dia. Senhor Delfim. Não. Por onde andi vexas, que faz tempo que não te vejo. Pois, andiven de feiras cogando. Os povos mixtos gozaron sempre do privilexio de vender libremente nas feiras galegas de aquí ao lado toda clase de gando. Exentos estaban tamén todos aqueles que viaxaban en cabaleirías dentro da provincia e nación, sempre, claro está,
que non levase mercadorías de contrabando. Xa sabes, ao estar fora parei pouco na casa. Seguro que o xerto para facerlle outro fillo á muller. Sí, para unha casa non estivo quieto. No. Sí, sí. A pobre pequena, pero parece unha coella. Menos mal que daba os mozos. Neso tivexe sorte. Home, xa sabes o que din. A muller é a sardiña, canto máis pequeniña, máis riquiña. Bueno, as grandes tamén temos o noso aquel, Entón, que andabas a tricar os tres? Nada, estaba a contar o do ano pasado, das colheitas, do lobo português, que mesmo me dá vergonha dizer que são de lá, por gente como essa. Ruim, que é um ruim. Bueno, homem, bueno, gente mala chai tanto em Espanha como em Portugal. Pero ese se levou uma boa leção. Que se crê? Que a gente do Couto não se joga. Ai, não. Foste capazes de paraste-lhe os pés com bosta do jazo. Ese o que merece é unha boa lección de várame. Sí, nós xa queríamos dar-lhe un bo escramento, presentar-lhe batalla, mas não quisemos fazer, sem prévio conhecimento do nosso juiz. E então, lá fixemos uma comissão, com 6, 8 homens de cada povo. Lá que vamos falar com o senhor Delfim, lembra? Senhor Delfim. Responde, homem, parece que não tem sangue. Tem leite nas veias. Sim, chegou o ano de 1863. Em janeiro, fui elegido e nomeado por estas boas gentes como juiz presidente do Couto. Cargo que aceitei co desejo e a intenção de fazer respeitar os nossos antiquíssimos privilégios. Não pela força, senão pela razão e a justiça. E ainda pela força, se em alguma ocasião fosse preciso. É que lhe disse. Señor Delfín, que lle dixo? Nada. Está como que fala cunha estatua, conto cheo, porque a cousa estaba negra, estivo bastante negra. Pois, ainda menos mal, home de ben, é que pensa. Botoulle abaixo todo o plan que traía. Ata o meu Berto. Bruto. Nada. Que quería ir de cabara tamén, menos mal que lle quitou da cabeza, que senón xa nos vía toda a familia presa. É que resulta que o capitão dos carabineiros era amigo dele. É, então vim cá que ter amigos já tem inferno. É como sabia que não havia ordem de apressar a ninguém. Pois, falou connosco, convencemos de não armar muito alboroto, porque tinha esperança de que da banda de Portugal não apanhasse nenhum preço. Só se quando nos perguntassem a nacionalidade, dizíamos só português, só nesse jeito, pois, podíamos levar presos, non é? Que les bergantes conducir os tranquilos reos a Monte Alegre, non se deixar de cometer o maior dos atropelos, posto que os povos mistos teñen os seus privilexios. E ningunha das autoridades das dúas nacións poden impor pena de cárcere. Polo tanto, este portugués está a contrariar leis especiais das que goza a República do Couto dende fai moitos séculos. Mas eu não vou renegar, por gente como essa que é raça de cão lobo. Eu não vou renegar, assim foi que nos levaram presos, mim e uns quantos mais. Estava o teu marido também, não é? Estavam todos os que tinham tabaco nas suas terras. Ai, eu a verdade é que estive bastante preocupada. Pero aqui o senhor Delfín, vos juiz, não sei que escolhemos bem. A la que me mandou a dizer-lhes que quando lhe perguntaram de que nacionalidade era, dixeran que eran españoles. E así fixeron. Unha vez que eran conducidos todos a declarar, segundo lle iban preguntando, olor portugués este que seca dunhos malos xeitos, e unha voz que lle preguntaba... Sinabos dentes parecía un can. Si, si, pero vos que? Sois españoles ou sois portugueses? Ya la que eles lle dicían, eu son español. Sí, claro, contestaba, bueno, está bom, vala para fora. Pobriño. Pero, claro, ao decatárense que todos lle contestaban que eran españoles, tuveron que marchar co rabo entre as pernas. Levou boa foda. Estivo lle ben, o mal home ese. E a risa que nos botamos nos a conta dos portugueses. Non creo que se atreva a voltar este ano. Non, marchou como un caco rabo entre as pernas, mal raio parta. E aqui, senhor Delfín, se escolhemos a você como juiz do Couto Misto, não só é por ser pessoa honrada, é de palavra, senão também pelo vivo que é vivaracho. Homem, claro que estivo bem escolher o senhor Delfín como juiz. Claro que sim. E hai que valer, e hai que ser pessoa de bem, ou não é assim? Sim. Viam por iniciativa própria o nomeamento do juiz,
O seu mandato era de 3 anos, e ao finalizar convocaban a xentes para escoller un novo xuiz, puidendo adiantar a elección se o xuiz non cumpría co seu deber. A reunión para celebrar esta importante elección era a principios de ano, nun predio moi preto dos Tres Pobos. Alí, todos votaban por sufraxio absoluto e nomeaban o xuiz por aclamación, quen, a súa vez, nomeaba un xuiz interino e un secretario, que ben podían ser do Couto ou de España ou de Portugal. Ah, sí. Iso é certo, mas para ser xuiz civil e governativo do Couto, na onde co ser boa persoa, tamén hai que ter boa xente ao seu redor, ou non é? Ah, menos sirve calquera. Señor Dufín. O xuiz nomea nos seus postos os representantes da súa autoridade, chamados homes de acordo, os demais de capacidade en cada pobo, e que trataban asuntos administrativos, chegando a impor módicas multas por faltas leves. O importe destas multas consistía en días de traballos públicos, pero, segundo costume, cambiaban as veces por viño, eso sí, sen que o xuiz fose sabedor. Mas você sabe que iso non está de todo mal. As nosas leis non se di que non se pode fazer. E tamén sabe que máis de unha vez fui eu e outros 2 homens e máis o vigairo de mes para requisar algún produto por non poder satisfacer a clima. E ninguén se queixou, porque non houve que fazer expedientes. Todo o mundo sabía que eran leis e costumes de velho. Ou non é así, mulher? Pero tamén todo seria cuestión de mirar na arca, señor Delfín? Ah, mirar na arca. O arquivo consistía nun arca de madeira que custodiaban na sacristía desta igrexa de Santiago. Pechabas este arca con 3 chaves e cada pobo posuía a súa chave. Para abrila eran precisas as 3 chaves, pero isto só podía ser ordeado polo xuiz, quen tampouco podía facelo el só, senón acompañado de 12 homes, 4 de cada pobo, elexidos polos seus concellos e polos seus homes de acordo. Bueno, vale. Non se poña así que non tiñamos pensado facelo. Eu só non falar. Bueno, eu sabedes que vos digo. Que? E xa está ben de conta. Dixen ya a muller que iba a ver un lameiro e que voltaba de seguido. Ah, estaba lonxe. Non vai pasar. Entón, marcho que teño que marchar. Si, sí, aparte é xa hora de comer, son moitos bocas xa pedir, Bastante. Ah, sí, hai que estar máis quieto na casa. Vémonos. Pasa bo día logo. Hasta logo. Paco, Paquiño. Laura! Che por aquí! Hello! Oi, quanto negócio vou fazer hoje? Poxa, hoje te vexe! Laurinha, curma, que tal? Moi ben, nada! Bom dia, rapaz, aqui o senhor Delfim! Bom dia! Bom dia, senhor Delfim! Bueno, aqui não, se deve ser com o sol que está... Não, fala muito! Fala pouco, pelo que traes, traes algo de xeito? Home, traio teas boas, traio teas boas. Que traio tamén, bueno, outras cousas, que tú xa sabes que ando a mercadorar. Non terás un pano así pa cabeza? Xa que chego tarde, chego lle pon algo a muller. Ai, pois casi que non teño nin nada, casi me quedo sin nada. Sabes que me aconteceu? Que aconteceu? Que me viña a dar a de buscar. Bueno, buscar cousinhas, xa sabes. Claro, sí, bueno. Vos ten negocios. Sí, os negocios da raposa. Resulta que me viñen por... Que fun ali a Toure. Viñame por o camiño correcto. Home, hai que saber todo. Resulta que un carabineiro no viño que me quería mirar o cesto, quería me mirar... Sí, mero o cesto que quería mirar o novo. Sí, xa sabes, xa que quería levantar. Como fixeron? Dixen, que son che do Couto, vou por o camiño correcto. Son che raposa de meao, xa, vai, me tocar a min o refaixo. Por que non consegue a raposa de meao? Home, era o que me iba a faltar. E iba con un carabineiro bello, que xa sabe do que vai. Xa sabe, claro. E dixen, esta moza non se lle toca nada, ni se lle mira nada. Pois mal, porque non se levaba toda a cousa limpa, Entón, nada, dixen, non me toques que vou por o camiño dos primeiros. Non era real, nin español, nin portugués, senón un camiño neutro. Ainda que na súa maior parte estaba en territorio español, os carabineiros tiñan prohibido apresar as persoas que por ali pasasen, incluso se levase mercadorías de contrabando. Sabes que pasa? Que debe estar a cabeza no outro lado, que se leva flores para todos. Irá a pretender alguna por aí. Mas eu acho que esta xente é de fiar e pode fazer un bon negocio. Pero ensino o género. Eso é, ensino. Ensino, e traes algo para facer aí unha capiña? Traio, para facer capa teño chesta. Ou posa das ver. Posa. Traio máis capas, se queren.
Esas son boas. Unha teada así como esa. No. Esas tamén as consigo, se queres, eh? O pano. Mira, teño xe panos lisos, panos con flores... Ah, espera. Ai, eso é unha cueca. Pero que faz? Cai moita xente. Que faz? Ai, eu que poñame por onde poñas. Eu levo o mesmo. Oh, ese é moi principal. É principal, non? Menos mal que non vou coñeu o outro. Oh, é che de inglés, é che de señoras principais. Si. Queres ese? Si, levo o mesmo. Deixo che por 10 céntimos de real. E a min esta, Matías? Non te las dao. Sal, a ti fiocha... O sal teño na casa. Todos os demais produtos mencionados eran de comercio absolutamente libre dentro do termo do Couto e, polo tanto, non estaban sometidos ás leis do fisco de ningunha das dúas nacións, nin tampouco pago de matrículas e multas. Fiar non fío a nadie, nin a mí. A ti menos. Que somos por man. A vaquinha pro que vale, tú os defendemos e tú miras, as podemos facer. Vim que tiñas unhas galinhas ben repoludas. Ah, mira o que levo pa comer. A raposa viu os galinhas. Por dúas galinhas. Por dúas galinhas. Por unha é xa, é que tampouco é... A que toque. Mira. Toque, é boa. Ben, é boa. A que toque. Raposo, chocar. É boa, é. Raposo. Non quero. A mí non me vas cobrar. Mira, ti facemos unha cousa. A ver, si... Pasa as feiras, verdad? Boa, as feiras, boa. Pero digo, vai pronto, xa. Si, a mí, ahora xa tocan feiras. Pois facemos unha cousa. Levas-me a feira e arranxamos os dous. Eu levo-te, home, eu levo-te. Claro. Eso si, deixo-te un poquinho máis barato. Máis barato, home. Bueno, a mí faise-me tarde, eh? Imos entón, doutra galiña. Alguén quere máis sal? Traigo pa todos, eh? Se fai falta, vou a casa e volvo. Eu voume que os nenos comen a muller por as pernas. Pois imos a por o sal. Imos logo. Que xe teño alá. Euro de comer, vamos. Señor Delfín, marchamos. Hasta logo. Estará agardando algunha moza que ten flores. Me van comer os nenos a muller. Hasta logo, señor Delfín. Hasta logo. Adeus. Pasando o tempo, as limitacións dos privilexios dos povos mistos acentuábanse cada vez máis. Pena é que para evitar esta desatinada determinación dos gobernos de Madrid e de Lisboa non houvese resistencia de ninguna clase. En vista disto, e para non ver morrer nas miñas mans o noso pequeno pero grande estado, dimitín oportunamente do meu cargo, mas, como decía un amigo, o Couto Misto pertence a España.